Hola Aida, benvida a este Leviatán. Bueno, ahora xa estamos no viaxe de volta porque nos achegamos ata Illa Lobeira, un lugar fermoso da Costa da Morte que quería que coñeceras. Seguramente no futuro, quen sabe se pola túa cabeza pasará algunha inspiración musical que teña o nome deses cors, desas pedras. É un sitio inspirador. Bueno, que che pareceu? Que tal o viaxe? Chegar a Illa Lobeira? Que che pareceu todo? Pois foi impresionante, a verdade, a experiencia de tanto da viaxe en sí, como despois tocar dende o mar, vendo a paisaxe do Monte Pinda enfrente, Illa Lobeira ao lado, todas as rochas ao redor. Foi impresionante, e logo despois xa visitar a Illa Lobeira, que tampouco nunca estivera ali, foi incrível, pareceme unha experiencia fermosísima, a verdade. Bueno, mira, seguramente que este vídeo habrá xente que te vesa por primeira vez, non sabrá da túa faceta de pianista. Nos podías explicar así un pouquiño quen é Aida? Vou tocar unha peza miña titulada Illa, aquí na Illa Lobeira.
Figueiroa, son pianista e compositora. Estou agora estudando no Liceo de Barcelona, vou empezar tamén a compaxinalo os estudos na Escola Cantorum de París, ou seja, vou estar viaxando entre París e Barcelona. E ademais de pianista clásica, son compositora. E bueno, por agora, o que provei por agora e o que me gusta compoñer outro momento é música dentro dun estilo que se podería denominar como minimal, música de banda sonora, pero bueno, o que estou experimentando, teño moito tempo aínda para ir probando diferentes estilos, tamén para ir medrando como pianista clásico. Bueno, o noso primeiro contacto entre o teu mundo e o noso mundo, e digo o noso mundo, mundo dos poetas, porque a ti che gusta moito a poesía e fixemos cousas xuntas, foi porque un día se che pasou pola cabeza con 18 anos, non? Subir a... 17, sí, tiña 17 anos nese momento. Pasouseche pola cabeza facer unha páxina de Facebook, Sí. e de repente subes un tema así sin máis que se chama Atmósfera, que é unha auténtica maravilla, que para tocalo hai que saber moito, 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 e ter moitísimos anos de piano, e non solamente tocalo, sino que compoñero. E vas ti con 17 aniños e dis, bueno, vou subir isto como sin nada, e aí foi donde te destes a coñecer. Esta peza está dedicada a Paco Souto, poeta do mar.
nivel de piano e musical que iba tendo dende pequena, pois sempre me gustou compoñer. Pero este último ano de instituto o que fixen foi como en min naceu a idea de facer o meu primeiro proxecto con unha certa seriedade, con intención de dar a coñecer, etc. De facer a modo de diario musical unha serie de pezas que representaban musicalmente emocións, experiencias que me iban pasando, funas colgando a YouTube. E despois iso, ainda que nun momento non era a intención, finalmente convertiuse no meu primeiro CD, que se titula Metamorfosis. Vale, supoño que o do piano é unha afición túa de toda a vida, non? De cando eras pequeniña, en vez de pedir de xoguete, eu que sei, un balón, ou unha boneca, ou un castelo, pedías pianos. Sí, sempre me gustou a música e sempre tive especial interese en tocar o piano. Ainda que, bueno, como a todos os nenos, pois tamén me gustaban outras actividades, o que si xa despois, sobre todo a partir dos 14 anos, cando comecei seriamente co piano clásico, estudando, etc., pois o piano acaparou case toda a miña atención do meu tempo. E onde estudiaches? Todos estes anos, onde estudiaches? Onde comezaches a estudiar piano? Comecei a estudiar no meu pobo, que é Rianxo, cun profesor que tiña unha academia no Liceo Rianxeiro. E nada, posteriormente... Supoño que ese profesor estará moi orgulloso de ti agora, non? Sí, bueno... Ou xa perdeches contacto con el? Non perdín contacto, pero sí que fai tempo que non o vexo. Bueno. Despois fixen o grau profesional en Vila García. Estive 2 anos estudando con un profesor ruso en Santiago, que se chama Alexander Gol. Nada, despois xa fui para o liceo o ano pasado con Josep Pulón, que é un dos pianistas máis recoñecidos agora mesmo, e xa levo un tempo sendo do panorama estatal e prácticamente internacional. E agora vou comenzar con Mauricio Moretti e a Escola Cantórica. En París? Sí. En París, nada máis e nada menos. Sí. Bueno, entonces, que che falta? Porque nos esquitamos de tocar o piano, parece que é un coro de anxos, música do universo que concentras aí nas túas mans. Que é o que che falta ahora, ya logo? Bueno, sempre se pode seguir aprendendo, sempre hai que seguir aprendendo, porque nunca te podes dar por satisfeita. Esa é a forma tamén de seguir crecendo, de medrar e de seguir tendo ganas de crear cousas cando tes interese de coñecer e aprender. Nos podes explicar cales son os teus referentes musicais? Que música é a que máis te gusta a ti, a que soles escoitar? Que pianistas son os que escoitas máis habitualmente? Pois a verdade é que escoito moita música moi variada, realmente, escoito todos os estilos. Dentro do piano, pois escoito tanto pianistas clásicos e obras clásicas, como despois, sobre todo, compositores de bandas sonoras, ou música que se pode denominar minimal, ainda que moitos deses compositores non se sintan identificados co término. Non sei, podería dicir a Jan Tiersen, Philip Glass, non sei, despois tamén escoito dende música tradicional galega, ou grupos galegos, ata rap, rock, realmente escoito de todo. E non hai nada que... ningún estilo que descarte xa a primeiras. Sempre se pode aprender de todos. Bueno, fálanos un pouquiño da túa obra logo. Tes á venta un CD que non sei se anda polas tendas por aí, se pode conseguir facilmente. Sí, pois este CD titulado Metamorfosis podese conseguir tanto contactando comigo pola página de Facebook Aida Sacoiró, podo enviarlo a domicilio, senón tamén están diversas librerías, como son a librería Pedreira de Santiago, a librería Lira de Lili de Santiago tamén, despois en Boiro a librería Nobel, en Rianxo a librería Cándido, en
Forte tamén hai outro punto de venta. Bueno, un disco moi recomendable que non toca as músicas de outros compositores, senón que son músicas made en Galiza, made en Rianxo, made en Leiro. Totalmente. O sea que é música totalmente nacional, Totalmente. de piano. Teño que dicir, Aira, que Galiza non é un país de pianistas, hai moi poucos pianistas, pero ti estás conseguindo que este instrumento tan difícil de tocar que se empece a escoitar outra vez, porque eu fui a varios concertos teus e a verdade é que a xente queda totalmente abraiada, queda alucinada, porque xa non solamente é que compoñas ti, senón esa maneira de tocar que tes, esas melodías que compós, que realmente parece que está falando o mesmo corazón, non? A túa mesma alma, non? Bueno, aí está Metamorfosis, para quen queira conseguir, pero non vai quedar aí a cousa, non? Non. Teño de feito xa o seguinte disco grabado dende hai un ano, que espero sacar tan pronto como poida. Nada, o que decías un pouco de que sí que é verdade que ainda que aquí en Galiza non temos de primeiras moita tradición pianística, que sí que hai, pero non é algo que estea extendido popularmente a toda a xente. Pois eu penso que unha vez que a xente se que lle dá a oportunidade de escoitar esta música, chégalle e gustalle. A xente de calquera idade. E por experiencia sei, no, que moita xente que de primeiras igual non se sente atraída por este tipo de música acaba conectando con ela. E por iso penso que sí que está moi ben que se vaya pouco a pouco abrindo camiño ao piano deste xeito en Galiza, e que sexa unha forma máis de expresión tamén da nosa cultura. Bueno, ese segundo disco, que xa leva grabado tanto tempo, xa ten nome, non se sabe. Sí, Ronseis do Tempo, vai ser Que bonito, Ronseis do Tempo, con colaboracións super especiais. Sí, de Uxía Xente. Mimá, vaya nivel. Sí. MJ Pérez. Vai haber 3 temas cantados, dous de Uxía e un de MJ Pérez, que é unha cantautora. Sí. Tamén moi recomendable. Bueno, pois o segundo disco xa vai en camiño, e supoño que xa estarás pensando no terceiro tamén, porque ese xa está composto, non? Totalmente, sí. Para o terceiro, bueno, ainda primeiro que quero facer é sacar o segundo, porque sí que é verdade que a min gustame finalizar un proxecto antes de poñerme en serio con outro, porque tamén me animo ao feito de que xa estea dado a luz, entre comiñas, e que a xente o coñeza, anímame xa a comenzar outra nova andaina. Bueno, ainda non teño moi claro o que vou querer facer para o seguinte disco, pero teño en mente facer algo diferente, probar algo distinto que vou facendo nestes dous anteriores, porque teño tempo de sobra de volver outra vez a este estilo, así, máis adiante.
futuro, Aida, como ves? Va a ser a nova Hans Zimmer, John Barry, todos eses grandes compositores de bandas sonoras, que tal? Como te ves? Bueno, mira, eu si teño que firmar, firmo, pero que non teño ningún problema. A historia que eu vexome facendo música, compaxinando a miña actividade como pianista clásica como compositora. E, bueno, despois xa chegar aos niveis comerciais e de difusión que ten Hans Zimmer, pois non sei, é unha cuestión tamén de sorte, de circunstancias. E, bueno, eu, ao principio, o que aspiro é a facer música da mellor calidade posible e que transmita tamén o que a mí me apetece transmitir no momento. Esa é a miña máxima. Bueno, pois nada, de momento nos quedamos á espera de ese segundo CD. Darte as gracias de parte, creo que de todos os poetas de Galiza, por o teu interés pola poesía, porque ti colaboras moito con distintos poetas de distintos sitios. Grazas a vos. Esperemos que sigas colaborando con nós e facendo cousiñas. E bueno, desexarche de todo o mellor. Eu personalmente creo que o teu futuro xa o tes claro, e que vai ser o tema de vivir das composicións, que vas a facer composicións tremendamente alucinantes. Se hai algún produtor de películas, aquí hai unha futura compositora que seguramente sería capaz de facerlle unha banda sonora fantástica. E bueno, Aida, sempre cando imos navegando pa terra sempre decimos eso de que medre o mar, e hoxe vamos dicir, aparte de que medre o mar, que siga medrando o teu talento, que siga medrando ese talento que salen desas mans, deses pianos que tocas tamén, e bueno, e que seguimos esperando por cousas túas. Moitas grazas. Que medre, Aida, Sacoiro.
Vou tocar unha peza de Jan Tirso titulada Por Forever.